Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite. Saúdos desde os estudios centrais de Canal Rías Baixas en Ribadumia. Hoxe analizaremos a situación do Concello de Poio coa portavoz do BNG, con Marga Caldas. Estaremos analizando o contexto da Ría de Arousa co presidente da plataforma en defensa da Ría de Arousa, entre outras cosas porque este pasado domingo se celebrou unha manifestación importante, multitudinaria en Santiago de Compostela, contra a loita ou en contra da macrocelulosa de Altri e tamén da mina de Touro. Estará connosco Xaquín Rubido, presidente da plataforma, como lles decía, en defensa da Ría de Arousa Pedra, e abrimos este turno de análisis e de intervencións para falar do campo, do agro, dos agricultores, dos gandeiros, porque esta semana Bruselas vai ser capital das protestas, donde estarán máis de 40 organizacións agrarias que representan a 25 países da Unión Europea, e a convocatoria principal está pensada para este xoves. E para falar de todo elo está connosco Francisco Bello, que é o presidente da Asociación de Agraria Galega, bello coñecido toda a vida neste mundo de representación agraria e de gandeiros. Benvido, moi boa noite, señor Bello, como estamos? Boa noite, moi ben, gracias. Vostede sale mañán para Bruselas para a manifestación. Que se está xogando en Bruselas dende o punto de vista das negociacións do que se chama Política Agraria Común, que todos falamos da PAC, pero que estamos xogando, igual que se veñen feito nestos días, que se está tamén as últimas negociacións da política pesqueira común, que se está xogando e por que esta manifestación, señor Bello? Bueno, a pregunta, lógicamente, é moi amplia, tratarei de reducilo un chisquiño no tempo, por si non estenderíame demasiado. Pero, bueno, eu creo que o importante que deben saber as persoas que ven este canle, moitas delas agricultoras ou gandeiras desta zona, que a PAC está en risco. É dicir, a PAC é Política Agrícola Común, que dende xa o ano 58 se puxo en marcha nos inicios dos primeiros países da Unión Europea, e que foi realmente o que construiu Europa, en torno a esa agricultura que era a base do sustento para moitos habitantes de Europa que necesitaban, despois das guerras e demais, acceso a alimentos sanos, salubres e a un precio asequible. Por eso se destinou recursos para que os agricultores poideran desenvolverse, poideran innovar, poideramos tamén, lóxicamente, aplicar as novas tecnologías durante todos estes anos, como vimos facendo, para chegar a ter uns produtos dunha calidad extraordinaria. É certo que tamén con moitos controles, con todas as garantías sanitarias, e a uns precios realmente que poderán ser asequibles para a poboación. Eso era o obxectivo común da PAC ata o de agora. Realmente agora o que está a cambiar é todo o paradigma que significaba todo eso. Na última revisión do marco financiero plurianual, que para que nos entendamos todos son os cartos que vai ter a Unión Europea para o período 28-34, que é o seguinte. Como axudas e subvencións. Correcto. Entón, todo ese marco financiero plurianual o que fai é unha reducción drástica dos fondos que se viñan destinando históricamente á PAC, que xa se viñan tamén reducindo nos últimos anos. Probablemente por múltiples causas, non vamos a entrar aquí ahora a analizalas, pero unha delas, non se escapa a ninguén, que é a necesidade de ter presupuesto, ter orzamento para que son as políticas de defensa da Unión Europea, dadas as amenazas que todos coñecemos. Entonces, a política agraria común, digamos que era unha das grandes políticas, ou prácticamente a única política grande común da Unión Europea, vese mermada en un orzamento en torno a un 20-22% do que tiña anteriormente. Pero iso ainda non é o peor. O peor é que as políticas como viñamos conocendo, o desenvolvemento rural, que era o segundo pilar desa política agraria comunitaria, por un lado estaban as axudas directas aos agricultores, que son o primeiro pilar, máis as axudas agroambientales por o tema de ecoloxía e demais. Perdón. Nada, un pouquiño de agua, sin problema, señor Bello. Teñamos a maiores as políticas de desenvolvemento rural,
que eran as que viñan dirixidas pois, a moitos povos, a moitas vilas, como as nosas, como a aquí, de Galicia, con poucos habitantes, moitas delas, con risco de despoboamento, e que complementaban outros proxectos de todo tipo. Xa foran de proxectos líder, proxectos de pequenas adegas, de pequenas queixerías, e o que é a agroindustria do rural, non? Que tamén fortalece todo ese tecido, que evidentemente dá moita vida aos nosos povos e mantén tamén que siga habendo explotacións en moitas zonas, porque se a explotación está sola, ao final non ten recursos, nin ten o pequeno taller que lle repara, ou non ten aquela tenda de maquinaria que lle suministra, etc., automáticamente non viven. Por lo tanto, toda esa política, que era todo ese conxunto de medidas, está en grave risco. Está en grave risco porque Europa entende que hai que destinar menos recursos aos agricultores e aos gandeiros e, polo tanto, está en risco que moitas das explotacións que ademais xa teñen a continuidade complicada poidan seguir. Exactamente. Entonces, por eso esta manifestación en Bruselas pasado mañán con un montón de organizacións de toda Europa, como ben dixo vostede, donde esperamos alo menos conseguir que a través do Parlamento Europeo e a través da propia Comisión e do Consello Europeo se poidan modificar, dado que hai un tempo aínda, isto entra en vigor por 28, temos aínda un ano e medio, polo menos, de negociación, donde desta proposta inicial que saiu en xullo, alo menos se pode ir modificando. O sector agrario, a ver, non sei se lle falta reconocimiento da importancia que ten, non só en Bruselas, sino tamén no resto dos estados, e falo de San Caetano e falo da Moncloa ou do Parlamento, ou dos Parlamentos de Galicia e do Parlamento de España, pero sin agricultura non hai vida. E é unha das partes, no mesmo que se non temos pesca, é unha das partes importantes, non só polo que nos dá de comer e nos dades de comer, sino tamén por mantenimento do territorio. O paisaxe e o territorio está definido polos que o traballan. Totalmente, é dicir, nos decímoslo xa históricamente, pero é que cada vez se nota máis, é dicir, vemos os casos onde os povos se van abandonando, van quedando as vivendas abandonadas porque non hai agricultura nin gandeiría, non é rendible, ou simplemente a xente busca outras madeiras justamente máis fáciles para vivir, pois vemos como abondan os incendios, todo o tema do despoboamento, pero sobre todo tamén a fauna salvaxe, todas estas cuestións que estamos vendo, que traen, nada máis que pestes, enfermedades e problemas para tal. E, ademais, estando a paradoxa de que este país ten un problema de vivenda tremendo, é dicir, hai un problema de vivenda nas vilas, nas cidades, é dicir, un precio que se encarece, moita xente que non pode, e aí hai, no medio rural, un montón de vivendas abandonadas. Señor Bello, digamos que as reivindicacións que van a levar a Bruselas, logo falamos de problemas e de como salimos deles ou das posibles solucións. Digamos que as reivindicacións que van esta semana a Bruselas e a manifestación podría estar na política comercial xusta, é dicir, que non haxa os problemas que temos de precios e de outras competencias que podríamos chamar desleales, a pesar de que veñan con acuerdos gubernamentales. Sí, son varias, lógicamente, cando se fai unha cuestión destas non cae por un tema solo. Claro. Lógicamente, nós reivindicamos a forza que ten que ter a PAC, que se manteña como unha única política, non que se regionalice, o sea, que non se lle dé máis competencias aos Estados membros, que é o que está pretendendo facer Bruselas, repartir. Cando non hai cartos suficientes, dice, pois que os Estados teñan máis liberdade. Para que? Para que uns poñan e outros non poñan, en función do criterio político ou en función de que teñan orzamentos ou non, que no noso caso non os temos. Por lo tanto, é un tema delicado, é dicir, probablemente o goberno diga, bueno, a miña prioridade pois é, o que sei, a inmigración ou é a vivenda, por exemplo, e non é a agricultura e a gandeiría, que eso xa estamos acostumbrados no sector a que pase isto, non? Hasta cando hai un problema que de repente todos acordan do rural, pero mentras tanto non é así, non? Por lo tanto, é posible que pase eso. Tamén estamos, como ben dice vostede, loitando por unha cuestión que, aínda que parece un contrasentido, porque para España, sobre todo de cara ao mercado latinoamericano, é unha boa noticia, Mercosur, para algunhas das producións que temos, claro, como en Galicia temos tantas e boas, pois a veces é un contrasentido, pero hai outros sectores, falamos, por exemplo, do leite, falamos da carne, que non é tan bo que poida entrar produto de Mercosur, non que non poida entrar, sino que teña que entrar cas mismas características, e cas mismas obligacións, e cas mismas garantías que aquí en Europa temos que producir. Si nós non nos opoñemos a competir, levámoslo facendo toda a vida. Correcto. O que queremos é ir cas mismas reglas de xogo e poder estar nas mismas condicións co norte de África
é que outros países, sobre todo de Sudamérica, que son grandes produtores, sobre todo de carne, e que, bueno, que podían poñer en serios problemas a ganadería de aquí, non? Non nos opoñemos, xa digo, a esa cuestión, pero sí, vaya, que haya que cumplir, porque tamén é unha garantía para o consumidor, unha garantía para o cidadano que merca un produto que ten que saber que se cumplen as mesmas reglas de xogo, que ten os mesmos produtos que se utilizan, etc. Claro, e ese é un lío, porque ademais estes países non teñen a normativa, o exceso normativo que nós temos aquí e en toda Europa, non? Esa é outra das cousas polas que vamos a pelear, e é a simplificación, o que chamamos a simplificación da PAC e a simplificación de todas as normas que rodean a PAC, que foron impoñendo, sobre todo os países nórdicos, para ir cumplindo unha serie de objetivos medioambientales, etc., que, bueno, que estarán moi ben, pero agora xa hai moita xente que os pon en cuestión, e que o único que fan é encarecer máis o produto ao consumidor, facer máis difícil ao produtor chegar a ser competitivo, e, por lo tanto, genera unha desigualdade tremenda a hora de competir con terceiros países. Claro. E iso tamén o vamos a pelear en Bruselas. Claro. E dentro dos problemas galegos, incluso acrecentados polas últimas semanas pola peste porcina africana, o problema que está xurdindo isto, e aínda que nós aquí estamos libres de todavía un foco localizado en Cataluña, hoxe China dice que a Unión Europea lle vai a subir os aranceles do porcino e da carne porcina a un 21% para compensar, digamos, que a subida que se lle poñen en Europa os coches eléctricos. Isto, ao final, é a globalización que supoño que os máis grandes teñen máis peso, non? Que teñen máis peso. Pero, con respecto aos xabaríns, en Galicia non temos un censo, polo menos un censo máis ou menos axeitado ou fiable, non sei que control ou que tipos de control temos, non sei cales son as solucións, pero temos moitos problemas. Todavía non temos problemas de contagio por pestes, pero sí temos problemas nas carreteras, nas estradas. E iso é un problema grande. E xa non falamos nas estradas que están nos montes ou nas montañas galegas, sino que xa os temos no interurbano, non? Sí, evidentemente. Que podemos facer e cales son as solucións de unha asociación como a Agraria Galega? Nos dende a Saga xa levamos anos dicindo que este é unha cuestión que debe de implicar a todos os entornos, é dicir, aos forzos do Corpo de Seguridade do Estado por un lado, por suposto a todos os habitantes do rural, as administracións e sobre todo co concurso dos cazadores. E aquí en Galicia, igual que en outras comunidades autónomas, todo o problema de xestión da fauna salvaxe quedou nas maus dos cazadores. É dicir, aquí non hai unha guardería medioambiental armada, non teñen armas, polo tanto, os guardias medioambientales poden ir a multarte porque estés collendo agua nun sitio que non debes, pero, desde logo, se o jabalí che ven a fozar na horta e che destroza todo, ou se che provoca un accidente con un coche, e incluso non hai que non veña a rematar se está ferido na carretera, con lo cual é un problema moi serio, e damos nunha idea de que estas cousas que a veces que é mellor non falar, porque parece que se poden herir sensibilidades e demais, pero aquela persona que acaba de ter un accidente que está moi grave, que incluso houve fallecidos xa, ven de ti con contos. É dicir, a realidade é que temos cada vez máis siniestros, temos máis de en torno aos 5.000 siniestros ao ano nas carreteras galegas, non só polo xabaril, hai máis problemas, pero o xabaril é un dos principales. E a propia Guardia de Tráfico dice que, bueno, que o tema está fora de control. A poboación, que sabemos, está fora de control, non se sabe efectivamente cantos individuos hai, pero calcúlase que máis de 250.000, con lo cual, bueno, distribuídos nos concellos de galegos en casi todo o territorio, e incluídas as zonas, como usted decía, periurbanas, que ademais é onde hai maior risco de accidentes e tamén de transmisión de enfermedades. E de danos. Por suposto, de danos, pero digo, danos nas fincas, nas hortas. Sí, exacto. Entonces, toda esta cuestión non se pode quedar solamente no traballo espectacular que fan os cazadores que salen desinteresadamente e voluntariamente os fins de semana, moitas veces a ter problemas, porque ainda se enfrentan con a sociedade, que enfrentanse sí, que está mal visto, mal visto que se mate un xabaril. Pois, sin embargo, están facendo un traballo que non fai ninguén, hasta que de repente hai un problema, como temos agora en Cataluña, no entorno de Barcelona, donde efectivamente aí xa dá igual, entón xa chega o exército, recurse a quen faga falta, e non están dicindo, pero o coste e sobre todo os problemas que puderon haber derivado. Correcto. Porque íbamos ao tema que nos afecta a nós directamente, que é a cuestión do porcino. Levamos anos e anos dicindo que isto iba a pasar.
ou viviría a peste porcina, ou viviría a enfermedade de Oyeski, ou outro tipo de enfermedades que traen a fauna salvaxe, como a tuberculosis tamén, que afecta o ganado vacuno, etc. Por lo tanto, o que hai que facer, lógicamente, é primeiro saber cal é o problema. Sabemos todos que hai moito xabarín, pero canto xabarín hai? Eso pódese facer hoxe día un censo. Segundo, ver como se fai un plan donde, implicando todos os actores, como decía anteriormente, se poida controlar a especie. Nós non queremos erradicar. Erradicar é unha palabra que utilizan algúns como para botarnos en cara que os agricultores queremos erradicar todo. Non, nós queremos convivir, que lo vamos facendo toda a vida, tanto co xabarín como co lobo, con outras especies. O que pasa é que ten que haber un número axeitado e proporcionado ao ecosistema que hai e tamén aqueles, digamos, mecanismos naturais de supervivencia da propia especie. É dicir, que teña alimentación suficiente e que non teña que recorrer moitas veces aos contenedores da basura, etc. Por lo tanto, con eso facilitaríamos. Tamén hai que, probablemente hai que primar aos cazadores, como están facendo en outras comunidades autónomas, para aqueles xabarís que poidan abatir en circunstancias extraordinarias como estamos agora. Unha proliferación, unha porca calculase que pare unhas 4 veces ao ano e que pode traer entre 4 e 8 crías, con lo cual, imagínese, como o efecto multiplicador que ten toda esta cuestión. Entonces, realmente fai falta tomar o toro polos cornos e fai falta facer unhas políticas activas de prevención e de control da especie. Temos o tema da gripe aviar, temos a porta das esquinas a Feira do Capón de Vilalba, aquí non se celebrou, aquí ao noso lado de Ribadumia en Meis non se celebrou a festa do galo de Meis, temos a festa do galo do centro ao lado da estrada, o centro de Vila de Cruces, que están aí. Bueno, hai que, digamos que, confinar as galiñas ou telas encerradas, toda esta historia. Que pode dicir vostede desto? E, digamos que, en principio está previsto que a Feira do Galo, tanto de Vila de Cruces como de Vilalba, sí se celebra, non? O que pasa que creo que vai haber menos expositores ou menos exemplares á venta. Sí, bueno, é o que dicen os propios habitantes da zona. O que pasa é que, bueno, hai que ter en conta que cando se trata de enfermedades como esta, ou a peste porcina, ou a dermatosis nodular que afecta ao ganado bovino, son enfermedades moi contagiosas, producidas por virus, e que non só se transmiten por vectores, como poden ser mosquitos, etc., que a xente podría decir, oye, que agora no inverno hai menos mosquito, non hai tanto risco, non, pero é que eso pode estar en calquer escombro, en calquer transporte que veña mal desinfectado, polo tanto o virus, ademais, é moi resistente. E no caso da aviar, ven ademais polas especies que emigran e que, por lo tanto, aquí en Galicia temos tantas humedales e temos tantas zonas, ademais aquí próximas á costa, onde é moi fácil, de feito están morrendo gaviotas, etc. Entón, claro, a xente ten que ter cuidado porque, ainda que non sean enfermedades zoonóticas que non afectan aos humanos, pero, sin embargo, sí que poden ser responsables de mortandade un montón de especies. Neste caso, na zona centro de España xa se levan matado, creo que recordar que en torno aos 5 millóns de galiñas poñedoras, non? Por eso tamén os ovos suben de precio, etc. Todo eso que despois, como dixen anteriormente, acaba afectando ao consumidor. Porque calquer cousa destas ten unha derivada. E é que o consumidor paga máis polos alimentos. E a xente dice, xa estamos pagando moito. E que haxa. Exacto. E que haxa. Pois non hai que ir afora. Exacto. Entonces, creemos que este é un tema fundamental. Sabemos que os servicios veterinarios oficiais e, sobre todo, tanto a Xunta de Galicia como as outras autoridades europeas e nacionales están moi encima destas cuestións, pero, bueno, non é posible que poida, tanto da dermatosis como da influenza aviar, poida haber contagios, e ojalá que non, tratemos entre todos. Bueno, pois se hai que botar uns meses confinados, bueno, pois teremos que ter as galiñas confinadas como mal menor. Sí, porque se fala de máis ou menos 70 concellos afectados ou que están en vilos por estos virus, non? E tanto, digamos, que aviar como bovino ou porcino, non? Sí, o bovino é diferente porque, por suerte, aínda non chegou a dermatosis, esperemos que non chegue. Sí, pero hai que... Está localizada tamén, claro, pero, bueno, son enfermedades que son nefastas, porque no caso de unha dermatosis ou dunha peste porcina, hai que matar todos os animales dunha explotación, ainda que só houbera un caso positivo. O que se está facendo en Francia, que están bloqueando as carreteras e os transportes, principalmente, que afectan coa vía en España por Irún, e que hoxe había colas de 200 camións parados e con tractoristas, digamos que cortando esas vías, entre outras cosas, por eso, porque se queixan de que teñan que matar o resto das reses que
simplemente por precaución, ¿no? E iso é derivado de unha normativa comunitaria, un reglamento comunitario. Este tipo de enfermedades que están consideradas non habituales na Unión Europea, digamos, casi, bueno, é unha rareza, pois teñen un reglamento que están consideradas de categoría A, que implica obligatoriamente, cando hai un caso, o sacrificio de toda esa explotación e, ademais, o establecemento dunhos perímetros de 20 km no caso da porcina, por exemplo, e tamén na da dermatitis nodular contagiosa, alrededor desa granxa, e logo outra zona maiores de outros 30 máis de expansión, digamos, de protección, non? E obligan a vacunar en todos eses kilómetros redondos, vacunar. Vacunar, que significa? Non é a vacuna que temos para esta enfermedade, tanto para a peste porcina como para a propia dermatosis nodular, non é unha vacuna atenuada, non é unha vacuna marcada, é unha vacuna co propio virus, é unha vacuna viva. Por lo tanto, si actúa, si prevén que o animal acabe contagiándose, porque como outras vacunas que utilizamos tamén en humana, pero, sin embargo, non se diferencia no caso de que haxa un caso positivo nunha explotación, se o gando está vacunado, non se sabe cal é o contagiado, porque a vacuna, o sea, é o mismo virus. Por lo tanto, estamos pedindo que Europa investigue e saque dunha vez por todas, porque ademais hai anos que está ás portas de Europa esta enfermedade, en Turquía, etc. Entonces, levamos anos pedindo que haxa unha vacuna marcada que establezca, que se poida establecer unhas diferencias e que poida atenuar tamén tal. E, ao mesmo tempo, o que están pedindo agora mesmo os colegas franceses, que é que nas explotacións, dado que non é unha enfermedade zoonótica, o sea, que non afecta o consumo da carne, nin do leite, nin do humano, é imposible esa transmisión, por que esa carne non vale para o consumo? Sobre todo das animales sanos que se sacrifican nunha explotación. Eu non digo que a enferma... Eso non entende todo o mundo. Exacto. Entón, isto é un tema de Europa, de reglamentos comunitarios que se fan desde Bruselas, un despacho, cómodamente nun despacho, exactamente. Perimetramos e decidimos. Aí está. E, claro, iso levase por diante miles de explotacións, miles de gandeiros, e non só eso, tamén, como decíamos anteriormente, a economía de todo un entorno dunha zona en concreto. Unha granxa que ten que matar as reses nunca volve ao punto onde estaba. No caso do leite, por exemplo, xa é inevitable, porque hoxe en día unha granxa de leite de Odeza pois ten en torno a 200 cabezas de ganado, a 3.500, 4.000 euros mínimo que vale unha vaca hoxe de produtora, pois a ver quen se mete 1,5 millón ou 2 millóns de euros outra vez para empezar de cero, non? Eso é inviable, por lo tanto desaparece. E iso é o que nos asusta, e iso, por iso tamén nos estamos pedindo moitísima precaución á xente, porque, bueno, ainda levamos xa un tempo con isto, xa se avisou de que había que ter moito cuidado nas concentracións de gando, en toda a importación, pero ainda sigue habendo xente importando gandando neste momento, por lo tanto, hai que ter moito cuidado, porque, bueno, esas explotacións, por suposto, teñen que quedar paralizadas un tempo hasta comprobar que todo está ben, hai unha especie de cuarentena, pero ainda así, creo que non pasaría nada por esperar un tempo hasta que se normaliza un pouco a situación, porque en Francia hai bastante problema, e Francia é un sitio por onde pasa moito gando que ven ao mellor de Alemania, que ven de Holanda, que ven de outros sitios onde non hai enfermedade, pero ao pasar por Francia podría habela. Por lo tanto, un pouco de prudencia e, sobre todo, moitas accións de bioseguridade. As explotacións gandeiras, sobre todo de carne e de leite, teñen que acostumbrarse a como fan as de porcino ou as de avicultura intensiva, a ter unhas medidas de prevención, o sea, a ser moito máis eficientes na bioseguridade, en utilizar pediluvios, en utilizar EPIs para protegerse, non deixar entrar a calquera na explotación, sobre todo se vende outra, ou vende un mercado, ou vende unha feira, un tratante, un carniceiro, etc. Moitísimo cuidado con eso, porque poden ser os vetores que nos fagan matar todo o noso gando da explotación. A carne de terneira sube moito, os ovos subiron moito, o polo sube, todo sube. Todos estos factores teñen moita incidencia, non? Non só o coste da vida, o coste dos piensos, o coste da enerxía, o coste de toda, sino que tamén todo este tipo de bloqueos, de medidas preventivas afectan, lógicamente, á oferta e á demanda, non? Evidentemente, por eso decíamos ao principio que para competir con países terceiros temos que ir nas mesmas condicións. Se os outros países non teñen as mesmas obligacións que nós, nin os mesmos problemas, tiran para adiante, poden producir moito máis barato, e nós aquí non damos, non?
Por lo tanto, evidentemente, todo eso causa o que dixen antes, que o consumidor acabe pagando un precio exagerado moitas veces por un solomillo. Ou teña falta de suministro. Tamén podemos chegar a iso, ojalá que non, pero tamén poderíamos chegar. En tema de leite, que ademais acaba de crearse unha alianza que quero que vostede me analice desde o punto de vista da importancia que ten a alianza de Clun e de Leite Celta, pero en Galicia que estamos sobre unhas 5.000 explotacións leiteiras? Sí, aí andamos, sí, un pouquiño menos xa. Sí, baixando das 5.000. Un pelín, sí. Un pelín, bueno. E posición en Europa, somos novenos como rexión europea? Sí, andamos na pero en España producimos... Pois aproximadamente o 40% da leite de toda España e temos casi o 60% das explotacións que quedan en España. O sea, somos líderes totalmente. E a media de cabezas por explotación, decía vostede no Deza, pero é unha media galega? Claro, non é a media galega, ojalá. Non, a media galega, evidentemente, se temos en torno a unhas que 600.000 vacas, pois entre 5.000, pois sale algo menos, por desgracia, non? Pero, bueno, é evidente que os últimos anos a concentración foi moi grande, cada vez as explotacións necesitan ter máis número de cabezas para ser competitivas, non? Para ser eficientes. Moitas veces, pois, bueno, con graves problemas de disponibilidade de superficie agrícola útil, porque, bueno, todos conocemos como é a orografía de Galicia, claro, e a estrutura da base territorial. Aí me gustaría que falara do Banco de Terras, pero antes, o precio da leite para o produtor, como vai? Bueno, ahora mismo levamos aproximadamente xa casi 2 anos, ano e medio, cunha certa estabilidade, que, bueno, xa empezamos a ver algunha nube, que, bueno, que claro, ninguén se asuste. Os costes... Empezamos a ver algunha nube xa por aí. Os costes suben moito, e o precio da leite... O precio mantense estable, subiu algo, pero máis ben agora mesmo xa nos estamos temendo que pode haber axustes, polo menos en que non suba na primavera, como debería, perdón, non suba agora no inverno, como debería subir antes da primavera, que normalmente na primavera suele baixar. Entonces, bueno, porque os costes polos pastos son menos, non? Claro, probablemente agora a industria estén tratando de facer uns contratos a medio e longo plazo para tratar de gardarse e tal. En canto a que me preguntaba de alianza de Firaco, nos entendemos que unha industria galega con base cooperativa como é antigo Feiraco, que se xuntou xa no seu día creando Clun con Melisanto e con Irmandiños, bueno, pois é un camiño importante de reestructuración e de tratar de afianzar unha cuestión, digamos, ibérica, porque Leite Celta ten os seus orixines en Portugal, e, polo tanto, bueno, pois facemos un grupo potente, segundo, terceiro en Galicia, máis ou menos, por recollida e demais, pero, bueno, necesitamos saber tamén cal é o proxecto de futuro desta nova, é dicir, se solamente é xuntarse para manterse ou se é con idea de, bueno, pois poñer un exemplo próximo, pois unha especie de central leiteira asturiana que, bueno, que ten un problema que é que se está quedando sin gandeiros porque Asturias tamén están desaparecendo, pero, sin embargo, ten unha cota de mercado importante, ten unha marca fuerte, bueno, ten uns produtos pois que chaman ao consumidor, non? Por lo tanto, se o proxecto de futuro desta empresa nova viable sea benvenido sexa, bueno, por suposto, apoiaremos todos. E que veñan a dar valor, non? Porque que tamén a industria meta máis valor nos produtos e poida pagar un pouquinho mellor o leite, non? Por suposto, e na que sean de base cooperativa, como é o caso de Clun, que, digamos, que os socios son donos da empresa, pero, bueno, é importante que teñan a remuneración, porque, senón, isto non hai relevo. Se isto non é rentable, os novos non se quedan no campo, vanse a outras actividades que son máis rendibles. Pechamos con isto, señor Bello. Digamos que o problema do relevo xeracional no rural, a incorporación de xóvenes a este mundo ten que ser atractivo, ten que ser rentable, ten que ser viable, con innovacións, non todos teñen que ir ao leite, hai moitísimas opcións no mundo rural e hai espectaculares, digamos que proxectos, non? Que están dando resultados fabulosos. Como está a Xunta neste caso, medio rural, e como ve vostede, ou que quere dicir sobre vostede sobre este apartado, e pechamos aquí, señor Bello? Bueno, nós o que pedimos, como sempre, é que se manteñan ou que incluso se amplíen as axudas, os apoios que hai para a incorporación de mozos, para os plans de mellora, para todas as axudas de estruturas, pero eso está en risco precisamente por isto, por a desaparición do segundo pilar ou a integración noutras políticas de cohesión, porque non olvidemos que moitas destas políticas son cofinanciadas. A Xunta pon unha parte, o Ministerio pon outra, pero o gordo ven de Bruselas. Se estas políticas desaparecen ou se reducen,
non creo que desaparezcan, por suposto, pero sí se van a reducir bastante, según o que está ahora mesmo escrito negro sobre blanco. Entonces sí nos preocupa. Entonces, nese caso, bueno, pues a Xunta tamén terá que ver si, hipotéticamente, ojalá que non, tuveramos unha drástica reducción, habría que ver si hai maneira de complementar, porque eu creo que en Galicia hasta, vamos, é un referente do país, a propia idiosincrasia galega, ou a agricultura, a gandeiría, a viticultura, por suposto, pues sin eles non seríamos Galicia. Eu creo que sin o entorno rural e sin todos vimos de máis ou menos cercanía de unha explotación agraria, de unha explotación de viñedo, por lo tanto, creo que eso está imbricado na sociedade dunha maneira moi profunda. Eu creo que aí teria que a Xunta de Galicia tamén poñer a súa parte se non houbera, pero bueno, de momento ainda estamos na primeira fase, vamos a ver se Bruselas fai o que ten que facer. Eso é Galicia calidade, senón non é nin Galicia nin calidade, non? Correcto. Señor Bello, ten vostede un minuto para decir o que vostede queira como resumen ou como de algo que eu non lle preguntei hoxe. Bueno, simplemente, tanto que estamos aquí na zona de Rías Baixas, non? Que é unha zona coñecida polo espectacular caldo que se produce en todo este territorio de DO, estamos un pouco preocupados e esperemos que estas, bueno, ides e vidas e houbo nesta última vendimia, onde houbo algúns viticultores con problemas para colocar toda a súa uva e con algúns problemas de precios, esperemos que isto se resolva, nos vamos a traballar activamente, xa estamos facendo, para que na próxima vendimia isto non pase, e, bueno, esperemos que as bodegas cada vez amplíen máis os seus mercados e poidamos ter pois tranquilidade de que os viticultores poden vender toda a súa produción, eso sí, amparada polo reglamento da DO, hai que ser conscientes de que temos un reglamento e que hai que cumplilo, e, por lo tanto, tamén fago un chamamento aos viticultores que están sempre por encima dos kilos que establece a DO para que se teñan os kilos que producen, porque senón outros noutro sitio quedarán sin poder vender esas uvas que tanto traballo lles dá a producir, non? Por lo tanto, se traballemos todos xuntos, pero a DO non é só unha bodega, é tamén o viticultor, é todo o entorno. Por lo tanto, temos que cuidar a galiña dos ovos de ouro que temos en Rías Baixas. Señor Bello, foi un placer, moitos éxitos en Bruselas e que nos vaya ben a todos, principalmente a todos os galegos con estas reivindicacións e protestas e loita na mellora e nos, digamos que na política agraria común que nos afecta a todos. Un placer, moitísimas gracias e a volta, se quere, falamos ou en outro momento, de acordo? Moi boa noite, moitísimas gracias, nos vamos á publicidade, amando os patrocinadores, volvemos e recibimos a Xaquín Rubido, presidente da Plataforma en Defensa da Ría de Arousa, non o perdan, dentro de un instantillo estamos aquí de novo con todos vostedes.